Bueno, que teño aquí? Teño unha sorpresa, atención, 1, 2, 3. Diredes vos, isto que é bandeira blanca? Rindes este home? No, jamás. Estou vos enseñando o último do último, o merchandising para os máis pequenos do Compostela, entendes? Grazas a Racing Tolo e a ese de Compostela, agora tamén podemos poñer roupa de categoría aos máis pequenos da casa, para orientalos ben, para que o camiño sexa o correcto. Nacido, como é? Nacido para pichichi deste lado, goleador nato neste outro, porque os máis pequenos tamén teñen dereito para ir ben vestidos e para levar a mensaxe clara, entendes? Así que, papás, mamás, avós, tíos, sobrinhos, veciños, incluso xente que sei, fontaneiros, os do gas, que tamén ao mellor ten algo que ver no dos fillos, non me vou meter tampouco neses temas, por favor, tede conta que hai aquí material do bo, goleador nato, nacido para pichichis, colleda que vos dé a gana, pero tedemos cativos uniformados que agora podedes, unha outra, calma. Compostelanízate!